A Festa da Chuvia regresa a Rianxo e faino por todo o alto. O festival dará comezo o sábado 9 de abril con actuacións musicais a cargo de grupos de toda Galicia en diversos espazos da Vila Rianxeira. O festival vai estar enlazado por comarcas. Queremos que sexa como unha feira de novidades, onde grupos de distintas comarcas de Galicia podan presentar os seus proxectos. Vamos a ter da zona de Ribeira Puebla a Barbansónicos, Boroa e Chamaquito Pistolas. Pola comarca de Compostela van a estar Gran Poder, Radio Zapa, imitar Rianxo, Compostela, Tecor Societario. E despois temos uns achegados, uns convidados moi potentes de Broa e Machina da comarca de Ordes. Imos ter moitas bandas, como dicía antes, moita presenza de música. Van percorrer pois, prácticamente todo o casco antigo rianxeiro con música, en diferentes lugares. É un festival que tamén naceu con certa vontade itinerante no que é o noso casco, ou seja, que alguén vai poder disfrutar non só da música, que xa sería elemento suficiente, sino tamén pois deses diferentes escenarios, diferentes sons, diferentes actuacións, e é un dos elementos tamén de interese nesta actividade. Ademais da presentación de traballos discográficos, haberá propostas complementarias do máis novidoso, como a demostración en vivo da composición e gravación dunha canción, así como obradoiros e cantigas e unha xincana poética. O domingo a festa trasladarase ao Marco Barco da Chuvia, que sairá do Porto Deportivo ás 12 da mañá. 6 horas no mar, con actuacións, comida, bebida, un menú incluído todo no precio, para quen se quera chegar. Dicimos que xa prácticamente quedan 15-20 entradas por vender, así que o que queira recoller ainda unha entrada está a tempo, pero pouquiño tempo queda. Os interesados poden adquirilas a través da web vivetix.com por un prezo de 40 €.